Bueno, temos que falar de taxistas e de atracos. É moi serio, porque en Coruña, en Vigo, están atemorizados na cidade olívica, concretamente por unha banda que está cometendo atracos. A violencia volve golpear o sector do taxi. Pilar, unha taxista de Vigo, foi a última vítima dun grupo de persoas que se dedican a asaltar a estes traballadores nos seus vehículos. O principal problema teñeno cun criminal reincidente. Trátase dun toxicómano duns 35 anos, galego, de 1,80 m e con barba. Pilar recolleuno o pasado mércores na Rúa Ecuador e unha vez finalizada a viaxe na Rúa Cortellas, o home sacou unha navalla, púxolla no pescozo e obrigouna a entregar a recadación do día, o que lle ocasionou feridas na faciana. É xa o terceiro ataque a taxistas que fai este home nas últimas semanas. Co seu modus operandi suma xa un botín próximo aos 1.500 euros. Dende o sector xa se están organizando para tratar de evitar estas situacións. E que en casos nos que sospeitan do pasaxeiro, organízanse para que o taxi leve 2 coches detrás a modo de escolta, en caso de que haxa algún problema. Pero isto non foi o único que aconteceu en Galicia. Fíxense nestas imaxes. Sucedeu na Coruña, onde unha taxista foi duramente agredida cunha forte puñada a través da xanela. Dende o sector piden máis seguridade. Existe a preocupación no momento que se produce un acto destes porque o noso traballo é un traballo no que nun espacio reducido estamos levando a xente diariamente e non podemos prever en que momento se vai producir esa situación de perigo. As agresións non son o único que se teñen que enfrontar. Persoas violentas, fora de sí ou ataspidas son, por desgraza, unha constante. É por iso que moitos taxistas xa levan instaladas cámaras de seguridade, pero deberán extremar aínda máis as precaucións, ata cando terán que saír a unha viaxe pasando medo. Claro, que imagínense, vostedes, Belén, estás cunha taxista que foi asaltada e puxéronlle unha navalla no pescozo, non? Belén, unha muller taxista. Pois sí, de feito, agora mesmo estamos no taxi no que aconteceu pois ese atraco. Estamos aquí con Pilar, que aínda ten o susto no corpo. Pilar, que tal? Bo día, contame, como sucederon os feitos? Pois os feitos sucederon que collín unha persoa no Corte Inglés, e leveina a destino onde el me mandou, e quitou unha navalla de grandes dimensiones, puxo-mo no pescozo e despois arrimoumo a cara. Pidi unha recaudación, os cartos, e despois pediu un monedero que temos de monedas os taxistas. E despois escapou, marcou unha cara e marchou. Ti non puxaste resistencia e deste o que che pediu? Claro, eu non puxen resistencia ninguna. Dinlle todo o que quixo, o que tiña, e despois, cando el saliu en dirección contraria ao coche, eu salín tamén do coche simplemente para miralo, para reconocelo. Vexo que ainda tes marcas na cara, como estás? Estou ben, anímicamente estou ben, de feito eu xa estou traballando. O sea, estou ben. Os taxistas estamos todos en riesgos. Estamos intentando ahora que todos teñamos as cámaras de seguridade para gravar. Eles están buscando coches que non teñen cámaras de seguridade como o meu. Claro, esta persoa xa fixo máis dunha vez isto, xa atracou máis veces, parece ser que ainda nunca con navalla, só a vostede, e iso mesmo, a xente que non ten cámaras nos coches. Sí, os que non temos a cámara, que normalmente para ter unha cámara tes que ter unhas indicacións fora, conforme está todo vigilado, pois está entrando nos coches que non as teñen. E ti agora dixíasme que xa temos as pegatinas, estamos esperando que chegue a cámara, pero tes pensado poñela. Sí, o sea, eso é un feito, a cámara hai que poñela, todo o que teñamos que nos poda axudar, temos que poñer todo o que nos deixen, en este momento é unha cámara. Ti tes que volver a traballar, non queda outra, pero co susto no corpo. Claro, traballar temos que traballar, e o susto non hai que enchoquites, esperemos que non volva a pasar, e nada máis, é o que aconteceu. Moitas gracias, Pilar, que te poñas ben. Acabades de oír, a compañeira foi atacada aquí neste taxi, levaron a recaudación de todo o día e ela ten que volver a traballar.